señores, martes 19 e hoxe é tempo de vendima en Galicia. Claro que sí, é tempo de vendima. Estamos no Voltas co Prato en riguroso directo como todas as tardes, 6:30 da tarde, cociñando en directo. Fixadevos que espectaculares uvas, impresionantes. Que maravilla de uvas que temos hoxe aquí. Creo que é catalana esta uva, pero plantada aquí, colleitada en Galicia, como debe ser. Unhas uvas maravillosas, unhas receitas maravillosas que temos nas nosas redes sociais, @voltascoprato, e tedes todas as receitas penduradas e que van intentar cociñar de alguna maneira os nosos queridos cociñeros. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Non máis tiredes, non máis tiredes, non máis tiredes, non máis tiredes. Madre mía. Traballando. Non vendivaches fixo? No. Vamos, infarto de viño. Mire, Sí, dame limpito. podo vos xurar que entrei e xa estou suando, Como xa, Estou destrozado. Pois xa verás mañá, agujetas. Bueno, que vos parecen as uvas que trouxen? Moi ben, moi ben, moi boas. Ben, non? Teñen moi boa pinta, sí. Verdad, que sí? Sí. Mira, estas son de Silleda, Sí. as moradas, e as brancas son... Esta é catalana. Catalana. E as brancas son... Las vendo aí, as brancas son dun veciño da miña tía. Claro, estas son as que toseche ti, non? Un puñadito. 3 racimos que quedaban na casa, sí. Madre mía. 3 acios. E algunha comíchela xa, E algunha comina porque que Polo me entrou un camiño, pouco da polo fame polo camiño. Claro, para Me poñer entrou unha forzas. fame, sí, é así. Moi ben, moi Bueno, ben. podedes intuir, non, o que imos cociñar o día de hoxe? Sí, pode ser, que sí. Tedes así algunha idea? Home, Sí. témolo casi claro. Claro, ou tixeiras ou uvas. Ou te as uvas. Ou a Pois cañatas. imos ver o que nos trae Fina de Valdemoeche. Ola, son Fina e veño de Valdemoeche. A receta que van a elaborar hoxe, vamos meter unhas uvas porque estamos na época da vendima e todo o mundo ten unha parra na súa casa ou un veciño. É un solombo de porco con uvas. Dorar o solombo hasta que quede no seu punto por dentro. Imos de añadir puerros e uns allos e doralos aí. Nun bol con unha pouquiña de auga fría, desfacemos unha pouquiña foriña e imos de añadir a sapota con o caldo. E añadimos as uvas, evidentemente, aí dentro. Cortase o solombo e sírvese con esa salsa e a comer. A ver como nos preparan eses cociñeiros que temos aí tan bons, esa receta tan guai con uvas. Ai, Fina, grazas pola túa receita que nos traes, que é ese solombo con uvas. Que é algo... Moi boa receta, Riquísimo, moi boa receta, sí. Moi boa receita, pero non sei se vos dides mercar a receita ou edes variar un pouquiño. É un mércolle pero para outro día. Hoxe vou na variar un pouquinho. Vale, parcialmente A mercar. ver, é unha receita moi rica, pero que é algo moi parecido a que facemos moita xente na casa, xa, un solombo cunha salsiña ou cunha guarnición dunha froita. Entón eu vou utilizar uvas, por suposto. Destas? Sí, No. Desta, home, claro. No, que estas da trouxeras- catalana, ademais. No. No, da que trouxeche ti non te preocupes, que non me dá color. Vou utilizar a outra. E polo. É polo? Vou facer unha cousiña con polo, sí. Polo e uvas? Sí, moi divertida. Pa ti que che gusta moito ver o fútbol, Sí. a miña receita vale che pa o fútbol. Ah, para ver o fútbol é interesante. Polo. Vale, polo. Pois non sei que vai facer Begoña Acios Vázquez. Por nada. Vou a facer unha receta típica de Zaragoza, vale? Que? Que son migas de pastor, vale? Que van acompañadas sempre con uvas. E ti estiveches en Aragón, acaso? Sí, estuve vivindo ali. Non solamente vivín aquí. O peor de todo Eu é son que... do mundo. O peor de todo é que viu moito mundo esta muller, Un pouquiño. Un Chisquiño. pouquiño. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos con uvas. Hoxe no Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Levas pouquiñas, Bom, máis pouquinho, porque vou facer un platiño pequeno. Sei que ibas levar un pouquiño máis, Bueno, mira, vou empezar polo final, como xa fixen unha vez. Vale, mira, vou facer con unhas tortitas destas de maíz, que hai nos supermercados, vou facer uns nachos, unhos trianguliños crujientes. Vale. Por Vamos iso, fretir, que vou por levar. iso me dicías a min que podían ser un pouco Eso para é, ver o fútbol para ou para picotear, demais. para un aperitivo, si venos para ver o fútbol, ou son un aperitivo para unha comida ou para Vale. unha celebración, vale? Interesante. Por riba deles vamos a poñer un poquinho de queixo país, Vale. vale? Polo, uns jalapeños para darlle un toque así mexicano, un poquinho picante, podemos utilizar un pimento padrón tamén, unha ceboliña picada, e eso vai ir todo ao forno. Vale? A ver, estou me perdendo un pouco con esta explícoche. receita. Mira, trianguliños fritos. Trianguliños fritos. Salteo un poquinho de polo, engadolle un poquinho de queixo do país. Salteamos un pouquiño de polo, 2 queixos do país e que máis? Un queixo do país, e eso vai ao forno. E Eso despois ao facer unha salsiña con uvas para botar por riba. Nada máis. É moi sinxelo.
Algo máis? Capichi? Sí. Vale. Pilleino. Mais ou menos, Vou veña, empezar arranca, ca arranca o salsiña do traballo. final, que é unha salsa Arranca o barbacoa, traballo. desta que tamén temos no supermercado, botamos un poquinho de mel, Iso vai ir ao final. isto vai ir ao final, pero xa deixo feita de principio para que mentras queceme aceite. Vale, entón, a salsa coa que vas a acompañar é barbacoa, Mel mel e zume de limón. e zume de limón. Estámoslo vendo, na casa, aí embaixo, aí embaixo. Limón, Que guai, que guai. vamos a quitar. Bueno, se hai alguén que na casa diga que non sei como facer esta receita de Xulio porque é moi complicada, sí! No, que é moi sinxela, Sí! xa verás. É dificilísima, que vai, broma, non é nada No, difícil. Pero por si é moi acaso de la sincera. ter pendurada nas redes sociais, @voltascoprato, aí vai estar, vale? No noso TikTok, no noso Instagram, nas redes sociais e demais. E, por suposto, chamádenos 664-483419, teléfono do Voltas co Prato, queremos saber como cociñades as uvas vos. Non só as comedes, Amás, estas a min gustan porque son as de... Sí, van pa estas dentro, además, sí. aparte son así un poquinho ácidas. van. Sí, son de... Vai a uva así para dentro. Sí, sí, Chamádenos porque ademais repartimos 50 euros dunha vez. 50 doutra. Moi ben, no Voltas co Prato, repartindo cartiños todas as Mira, carnes. ahora que vou facer, como sei que me vas deixar tirado aquí, No. as miñas cousas, eu vou picar ahora o poliño, vou saltear, e voulle botar un poquinho de cebola tenra, bueno, xa che vou explicando que vou botando, vale? Perfecto. Polo, cebola tenra, siguiente Vale. paso, vale? Marchamos con Begoña Vázquez a ver que é o que nos trae a muller de Ríos. Madre mía. Por favor, os de Panorama, que o chamen xa. Que acaba o brao e non estuvo encima dun palco. E isto é unha pena, home. Está desaproveitado. Contame, Begoña Vázquez. Contoche. Mira, o que estou facendo é saltear un pouquiño de allo Vale. con chalota, Con neste caso. chalotiño. Sí. É unha receta de aproveitamento. Vale, porque lle recordamos a xente da casa que vai facer migas do pastor, que é unha receita de Aragón, de Zaragoza. Sí, é unha receta de Aragón. É de aproveitamento de pan. Ten que Sí. levar... Jolín, que estou chorando. Non pasa nada. Non pasa nada, estás ben. Fíxenme chorar co teu baile. Non é para cebola. Chorou da emoción, por ben. Non pensedes que foi a emoción de verme bailar, é normal, é normal. Eu entendo, ti tranquila, non pasa nada. Pero estás chorando moitísimo. Sí, estou chorando moitísimo, estaba fuertísima a cebola. Pero sí que está chorando. Mira, fixádevos. Ya está. Empeza moi emocionada por culpa da cebola. A mí gustaríame que fose por culpa miña, pero non, No. é por culpa da cebola. Bueno, mira, vamos a... Sí. Entón, todas estas carnes que tes na casa, non? Pois tes chouriciños, tes tociño entrefebrado, bueno, Sí. lombo que sexa. O que Tela na sexa. casa, Neste caso, é unha longaniza, sí? vale? Chourizo da casa, este chourizo de brao, Ajá. xamón e un poquinho de panceta. Xamonciño, Primeiro vale. poñemos a sofreír a cebola e o allo. Sigues chorando, Sí. Non pasa nada. Estou moi triste. Quer dicir, nós queremos-te moito, sabes, verdade, Begoña? Entón, vamos a picar finiña, Vale. en taquiños finiños, e vamos a incorporar nesa cebola e nese allo que xa están casi pochados. Moi ben. Vale. Que guai. Está moi graciosa, Begoña, tira polo moco, así. Bueno, se non tes estas carnes, valerían outras, non? Valerían outras, por exemplo, un polo, unha carne guisada, cualquier cousa. Nada, xa está, xa me pasou. Bueno, estás mellor? Estou mellor xa. Mientras tanto, Sí. vou chamar a Fina, vale? Moi bien. Veña, pois, señoras e señores, que nos acompañe, por favor, a convidada do día de hoxe, que veña Fina, do Val de Moeche. Un aplauso para ela. Hola, Fina. Hola. Ven por aquí, por favor. Ven por aquí. Hola, Ven por hola. aquí. ¿Cómo estás? Muy bien. Bueno, así que Muy guapo. Estou guapo, sí. Hombre. Home, cando levas unha bata clásica, guapa do Galicia, o sea, bata do Galicia Noticias, como digo. Exactamente. Bueno, ti estás moi ben combinada, estás moi guapa. Muchas Así dá gusto, gracias. así dá gusto. Traíanos unha receita de uvas, gustanche? Sí, moito. Moito, non? Pasche como a min. A que non lle van gustar? Pasche como a min, eu un día comín demais. Ás veces pasa. raro. Non quero dicir nada máis. O resultado... O resultado sabese cal é. Pois comín demais, é o que pasou. Fina, vamos ver que é o que fai Begoña, vente Pois comigo. moi ben, perfecto. Veña, arrímate aquí. Hola, ya, Fina, ya. benvida. Cheira de maravillosa. Ule moi ben, Pois eu estou facendo unhas migas de pastor, é un plato así moi típico de Aragón, que sempre vai acompañado con uvas, por exemplo, na época de uvas usan as frescas, pero cando é na época que non hai uvas, usan pasas. Neste caso, vou acompañar de panceta, bueno, de touciño entrefervado, chourizo, longaniza Longaniza e un e poquinho de xamón. Que se non tuveramos isto, pois un poquinho de polo do que nos quedou, ou cualquier cousa. E pois un pan, que este neste caso xa é do domingo, que xa está un Vale. poquinho máis duro. Cantos días lle darías máis ou menos ao pan? Un par de días? Sí, un par de días. Sí, Vale. veñe ben. Eu uso solamente a miga. Eli tamén usa Vale. moitas veces a codia, pero a min gustaba moito ca... Fina, non penses que fixen chorar,
Non. Non fun eu, Ah, foi eso. Foi a cebola. Por si acaso, por si acaso. Entón, cal é o seguinte paso? A tixola? Agora vamos a tixola con Está todo tirando na xa. tixola. Cebola sola, verdad? Non lle botas... Cebola Bueno, e a allo. chalotiña Ah, máis allo allo. tamén. Sí. Chalotiña máis E allo, agora non? botámoslle todo o condumio este. O condumio. Esto témolo todo na casa, un poquinho de Madre mía, touciño, un potente poquinho a de... receta, potente. Claro, hai que comer pouco. Non se pode facer como cañotas, que moitas veces pasas, Como me dis eso? Pero ahora que ven o frío, dentro de pouco as matanzas, Sí, a isto é unha receta maravilla. Sí, Sí, a verdade é que sí. genial, todo o tempo. E claro, os pastores na montaña, pois Hombre, chovía había que todo, comer. home. E Moi isto ben. é unha subida de calorías. Pois recordemos que Begoña está apostando isto, todas as carnes que ten na casa, con uvas. Con uvas, que uvas. llevar botar moradas, brancas, cales. Voulle botar das dúas. Das dúas? Sí, Vai levar vou usar mestura. as dúas, sí. Bueno, Si lle de arzúa. vale. Si lle de arzúa. Vamos a ver como lle queda. Mientras tanto, vamos a ver a Xulio Mato, veña. Moi ben. Arriba, pai, fina. Hola, moi boa, benvida. Don Xulio. Bueno, pues mira, estou fretindo estes trianguliños cruxientes de millo, que seguro que vos sonan de ver no supermercado, e fagos dunha maneira moi sinxela. As tortitas simplemente Sí, sí. cortadas en trianguliños e vonas fretindo, sin que se doren moito, porque senón quedarían moi duras. Vale. Esto vou cubrir ahora con este poliño que estou salteando, un poquinho de sal, pimenta e unha poquinha de cebola morada. Vale. Madre. Moi fácil. Os Que complicado trianguliños isto. e o polo. Vamos a recordar a xente da casa que temos no cazo as tortitas de Xulio Mato por aquí, as Eso tortitas que están de fritindo. Xulio Mato, aí está, mira, con aceite. O aceite moi quente, Un Xulio. aceite de xirasol, Girasol, vale. para que sea suaviño, sí. E Aparte, aquí na- vanos chupar menos aceite. E aquí na tixola é onde temos o polo máis as simplemente ceboliñas. Polo e a ceboliña, vale? Moi ben. Isto vai cubrir o polo, vai ir aquí encima, cun poquinho de queixo, vou meter a gratiñar. Vale. E mentras gratiña, vamos a facer unha sesiña de uvas. Fina, sabes que eu normalmente, bueno, se non o sabes, explico, eu normalmente métome moito con Xulio. Moito. É a miña Dou fe, dou é a fe. miña afección. É a miña afección Dou fe. miña. Pero xe curiosamente pareceme que vai estar bo de Xulio, Home, claro que vai estar bo. Moito. E a uva vai E o ir de- un toquiño de acidez, como decía antes, a uva como non é moi doce, esta en concreto, vai ir moi ben, xa verás. Ainda así, hoxe temos unha guerra de tradición e modernidade, polo tanto, Fina do Val de Moeche tenme que dicir cal das dúas receitas lle gusta máis, de momento. Iso é moi complicado Xa. decidir, né? É que se fora fácil, tampouco tería chiste. Bueno, esta é máis nova, máis moderna, exactamente. E a dela é máis tradicional. Xe, de momento non te molles. Non, Non se voy a Fina, hai que probar. polo tanto, teño que mandar á cadeira dos sufridores. Despois chámote, Pois vale? á cadeira, vale. Un aplauso para Fina de Ahora. Moeche, que está connosco. Aí está. E temos a Xulio Mato Mira, preparando xa está, vou sacar esta tandadiña. os seus... Ves como era moi sinxelo, que che parecía que era unha No, moi ben, cousa complicada, pero é Eso moi xa fixeches sinxelo. un día, verdade, que me sorprendeu Sí, pero- como se podían facer tan facilmente os Claro, isto é moi nachos. sinxelo. Non, con as Esa- tortitas, e porque ao sobre final son todo, tortitas isto cortadas. é para aproveitar a tarde. Begoña, aproveitamento isto para aproveitar a tarde. Moi ben. Ves, Moi ben, entón moi ahora ben. se poñemos por riba o Ala, poliño. que maravilla. Ala. Ai, mira, chámanos de Castrelo de Miño. Ti queres que ali hai vendima ou non? Home, tenme toda a Home, pinta. Toda a pinta, verdad? Hombre. Jorge, que tal? Boa tarde. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Bueno, imagino que aí vendimades, non? Algo sí, algo. Algo sí. E a ti toca ou non che toca? A mí tócame, claro que me toca, sí, no somos unha adega, así que toca. Bueno, e canto de duro é que moitas veces decimos, bueno, despois comemos as uvas e tal, pero é moi duro, non? Vendimar, entendo. Sí, home, é duro. É duro porque, bueno, sobre todo aquí, que fai moita calor no Claro. verán, bueno, son moitas horas na viña, temperaturas altas, sí. Bueno. Mais despois o que temos a vega, que ainda nos toca traballar, Claro. desde que se acaba de cortar a uva, ainda nos toca máis chollo, así que sí, fácil non é, Claro, pero bueno, claro. pero A faite con gusto. a dura vida da uva, non? A dura vida da uva. Oiches, Jorge, ti que tes uvas, e que vendimas, non sei cal das dúas receitas que estamos vendo aquí hoxe no programa, che gustaría que se fixeran cas túas uvas, perdón? Pois é unha pregunta complicada, a verdad. Complicada, eh? Eu provei a receta de Xulia, a verdad, que é algo que, bueno, teño a sorte de que ven miña tía aquí en Vendima sempre nos cociña cousas moi ricas, e fixo, se non a de Xulia, pero unha moi parecida. Ala. E entre as outras dúas, non sei que decirche, Pois tens que non sei pedir a túa tía entón que faja de Begoña.
Sería o seu. Teño que pedirlle, sí. É que trae unha receta Ou tamén. facela eu, que tampouco pasa O nada. facela ti que tampouco pasa nada, é certo. Solo que en Vendima cociña miña tía, porque os demais, pues, estamos Claro. ocupados. Os demais estades co lombo, non? Efectivamente. Bueno, pois Jorge, moitísimas grazas por chamar, que se dea moi ben o ano, vale? Cando queres, xa sabes que podes traer uvas ou ver traer unha receita, vale? Perfecto, moitísimas Veña, un gracias. mico grande. Gracias. Chao. Hasta logo, chao. Creo que Xulio Mato quere ir ao Sí, forno. quero ir ao forno, mira, Dame impresión. mira, ten que fundir Vai. este queixo de Arzúa e ahora uns pouquiños jalapeños por riba. Vai. Están os triángulos cruxientes, Sí. o polo, a ceboliña, queixo e jalapeño. Isto é unha maravilla, Home, Isto é unha auténtica isto maravilla. que é? Fixadevos na Dan casa. ganas de que empece a Champions. A verdade é que dá ganas de que empece un partido de fútbol esta noite. Que Sí. empeza a Champions esta noite. Bueno, pues mira. Pois mira, ves? Pois que se poña as pilas a xente que este. Non pasa nada, Mira, señoras e señores, tempo porque de xo forno levo eu. simplemente teño forno a uns 200 graus co gratinado, o sea, co grill. Sí, por arriba. Que non hai grill, é igual, hasta que se funda o queixo. Vale. Non che dou tempo de cada forno. Se Pois- cortamos o queixo máis pequeniño, vai fundir antes. Botámoslle un vistazo hasta que funda e Non deixámoslo hai no trampa forno. hoxe, nin maxia, Non hai trampa nin maxe. Veña, pa forno. Eu marcho Vamos, con Begoña Vázquez. Veña. A ver, Hola. Bego. Rápido, contame. Nada, mira, teño a carne retirada Mima a carne, mira a carne. O da carne esta. Fixadevos esa carne. e agora vamos a saltear este pan así, Sí, neste O aceitiño. pan moi ben, pero esa carne, Begoña. Claro, a mí. Esa carne é unha Todo o pasada. sabor da carne está aquí. Está aí. Está aquí. E agora fixadevos que colleu a tixola Ahora collo na que pan. fixaches todo Sí. e estálle dando voltas ao pan agora, E vámoslo mollar despois con pouquiño de caldo de carne. Chourizo, longaniza, tourciño entrefebrado, xamón. Xamón. Ten de todo iso. Sí. Ten de todo. Falta o queixo, que hoxe non lle boto. Bueno, non pasa nada, non pasa nada. Mentras tanto, vamos a contar cousiñas a Galicia, porque Galicia é terra de uva e viño. E aínda que os nosos caldos non sempre foron moi valorados, agora cambiou o conto e temos 5 denominacións de orixe. A saber, Rías Baixas, Ribeira Sacra, o Ribeiro, Valdeorras e Monterrey. Agora mesmo uns 17.000 heroicos viticultores traballan arreo na vendima do país. E ollo, que temos unhas fantásticas previsións. Contan apañar 75 millóns de kilos de uvas nesta campaña. E sí, de gran calidade. Así que xa sabedes, sei que debemos tomar nota desta colleita, a do 2023. E mentre se elabora o viño, aproveitade para mercar un par de acios e gozade deste produto de tempada que logo escapa. Animádevos a poñer a proba as nosas receitas e lembrade seguirnos nas nosas redes sociais @voltascoprato porque nos encanta saber de vos, así que seguídenos, por favor. Imos con Begoña, que estaba aí con ese pan e a min estaba me dando unha envexa. Mira, que xa envexa. voulle botando caldiño así pouquiño a pouco. Vale, ese caldo de que Este é é? caldo de terneira. De tenreira, vale. Sí, Máis carne, máis carne. máis carne. Claro. Na Que zona pasa? de interior peixe pouco, truitas. Sí, é certo. É certo. E agora vou mollando e vou xa meterlle a carne agora outra vez. Este prato, úlelo e úleche outono. Xa empeza Claro a que ulir xa empeza. casi a inverno da matanza. Pouco Xa- nos falta xa para outono. Buah, que pasada, que pasada. E a uva cando lle A uva, incorporas? así, cando teño o pan así un poquinho máis tostadiño, incorporo a uva. Buah. Que isto vai cun ovo frito tamén. Tamén. Claro. Ui, estánse poñendo complicadas as cousas, Estánse conxugando todos os astros. Estánse poñendo complicado o asunto. Oi, Begoña, estaba eu pensando, xa que viviches en Aragón, ti de Aragón, non sei, aprendiches algo? Unha canción. Aprendiches unha canción? Aprendí unha canción, sí. No, por Pero favor, dame por moita favor. vergonza cantalo xa, para Unha dicir. jota. Vai dedicada a Inés. A nosa directora, A nosa directora, vale. Veña. A ver. La Virgen del Pilar dice que no quiere ser princesa, que quiere ser capitana de la tropa aragonesa. Un aplauso, por favor. Un aplauso. Un aplauso. Nunca máis. Teléfono afectados. Vai chover agora. Xulio, como di? Teléfono. La Virgen del Pilar dice... Pero que estás arrinconando a pobre virgen. Tanto berro. Bueno, Pobre Xulio, mira. que sufre con nós que lle cantamos. Sí, Menos a mal min- que se dedica á cociña A min tamén. a min- sí. Menos mal. Mira, menos mal. as uvas. Ves, Vale. simplemente quitei nas da rama. Están con un poquinho de cilantro picadiño, vale? E que Uy, estou quentando eso estará- aceite. esto estará bo, co cilantro. Sí, Cilantro. porque vou a saltear. Vou a saltear Vale, aquí, vale? Vou a saltear aí e con que as vou acompañar aí despois cun poquinho de queixo do cebreiro. ¡Qué que xa rico! fixemos unha vez, que simplemente facendo así ca man xa o desmigamos. Bueno, esto vai ser un Isto vai espectáculo, ser, home, claro que vai ser un espectáculo. O sea, estamos mesturando Dous queixos. do cebreiro e arzúa con uvas Con galegas. Porque ti ben sabes que as uvas
E o queixo, saben? Abeixo. Oh, que bonito. Ah. Pregunta de concurso. Con que carne cociña Xulio as uvas? Con polo. Con polo tamén da casa, eh? Con Home, que claro. carne cociña Xulio as súas uvas? Con polo. 50 euros en xogo, 664-4834-19. Chamade ao voltas co prato, porque queremos repartir uvas e tamén cartos. Mira, Hola, aquí, hola. Cando nos colla esa grasiña, ahora vamos a botar aquí encima a salsiña que tiñamos feita de antes, lembras? Esa é salsiña de barbacoa e mel. Eso. E un pouquiño de limón. Deixámosla aquí, que ferva un segundiño para que se nos coza un pouco a uva e listo. Que rico, que rico. Que espectáculo, que maravilla. Isto é unha pasada, eh? Home, Estamos claro. cociñando con uvas. Por se alguén non se deu conta na casa, con uvas, eh? Isto, vamos. E ten un aguacate. O aguacate, isto son toppings, isto... Ten un aguacate. Vai mesturar uvas con aguacate, con queixos, Pero isto vamos a facer un toquiño para darlle un toque de frescor por con riba. polo. Isto non é obligatorio. Que lle pasou a este home de repente? Isto é porque me gusta moito a min o aguacate. Sí. E voulle picar un poquinho de aguacate Sí. para que teña un toquiño de frescura e de acidez. Mira, apágame esa uva que xa está. Ves E como se non me ferve? dá a gana de apagala? Xa está. Pois se non che dá a gana, vas para a casa e chamamos a outro presentador. Mira, fixadevos como quedou. É que isto quedou, o sea, de verdad, gustaríame que vexades isto porque dá gusto velo, eh? Ten boa pinta, verdad? Está espectacular. Mira, moi boa culler, ves? A ver. Guau. Queres probar unha uva? E a recende, sabes a que recende? Sabedes a que recende? Mira, recende aquí? mira, Galicia, mira. Sabes que é iso? Nada, que sí. Sabes que é iso? Que é? É o prazer de verte cociñar, Xulio. Isto? Sí. Danche ganas de leválo para a casa. De leválo para a casa. Sí, sí. Eu como non son de fútbol, levo para a casa e poño unha peli. Bueno, é cómelo igual. Eso é. Más dá. Vale, mira. Que pasada. Aí vamos a botar isto tamén. Bueno, Fora do lume xa, como ves que está apagado xa. bueno. E con isto vamos a cubrir. Hai que ver como están os nachos. Como Claro, están iba a os decir, nachos? todo isto vai mesturado co do forno. No, isto Está vai metendo por aquí. riba, vai Está por metendo aquí, señoras e señores, queixo do cebreiro por riba de todo Vamos a ver. isto. Eu botei todo isto. E dentro no forno, tes o polo. Que hai que aí miralo, estades vendo, hai tes que o polo. Non te miralo. poñas diante, Xulio. Hai que miralo, eh? Sí, xa está. Isto está, Bueno, vámoslo a abrir, por favor. Isto está. Vámonos. Buah, isto está fantástico. Mira, É sin maxia, eh? señoras e señores, eu creo que ben merece un fortísimo aplauso espectacular, eh? Ah, que sí. Don Xulio Márquez. Moitas gracias. E agora isto, vamos a ir poñendo por riba. Bueno. Creo que o da baixo é o gocho, Sí. que o queixo, co polo, tal, non sei que. Isto é o que lle dá o toque así un poquinho exótico, un pouco doce, un pouco ácido. Queixo de Arzúa, queixo unha- de cebreiro, unha chulada, unha uvas, tortitas, polo, jalapeños, que máis lle podes botar? Aguacate. Aguacate. Xa teño aquí picado. Isto é unha maravilla. Isto é unha auténtica Unha maravilla. sinfonía. Veña, vamos a repartir cartiños. Josefa de Ourense, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, e vos xa vexo que estades aí moi ben. Oiche, Josefa, algunha vez na vida viras unha receita como a que está facendo Xulio? No, Ves? no, Bueno, ahora sí. Estás igual que a min. Estamos os dous anonadados, sorprendidos. nunca a fixe. Bueno, pero que seguro... Pois tens que probar que é moi sinxela. Mira, Sí, isto é fácil. é tempo real, eh? Está facendo en directo, non hai 15 trampa nin minutiños. cartón hoxe, Josefa. Hombre, é que eso está para chupar os dedos. Sí, eso Gracias, Josefa. Podo asegurar eu. Veña, Josefa, por 50 euros. Con que carne cociña Xulio as uvas? Eu creo que é con polo. Moi ben, E uvas. moi ben. Moi ben. Vale. Oiches, aí non ves o polo, pero está aí debaixo, vale, Josefa? Sí que se ve, sí que se ve. Por aí Vale, anda. Bueno, graciñas. Josefa, un bico moi grande, gracias por chamar e parabéns. Igualmente, graciñas a Veña. vos por atenderme, Chao, chao, por regalarme, vale. Marcha con Begoña, que anda que Moitos mijas do pastor. besiños. Chao. Moi bien. Oh! Madre mía. Hola. Hola. A ver. Dime Ya está. que mijas Mira. andas facendo aí. Xa están. Uah. Podémoslo seguir tostando, pero están para comer. Migas do pastor que aprendeu Begoña en Aragón. Pero houve un Outra momento que eu sei que dixeron, ti non cantes xa. No, eu non canto máis. E que facías? Por qué? Que facías se non cantabas? Ah, porque a mí non me deixaban cantar porque canto fatal. Sí, é que
Tocaba a bandurria. Pero non tocaba a bandurria de verdad. Como se toca a bandurria? Trin, solo facía eso. Como? Trin, solo eso. Vamos a la Non me veña. deixaban facer máis nada. Esas migas do pastor aragonés que está facendo Begoña que realmente... Xa teñen as uvas, biches. Dá Ayer gusto metín. mirar pa elas, son unha pasada, son unha pasada. Non ves a tinta, porque a tinta bótaselle así. Ah, Ves, solamente o que é a parte cárnica, porque a piel é un poquinho máis... Vou apagar máis isto, dura. vale. Sí. Sí. sí, apaguei. Mellor. Guau, Así ves? que guai. E as uvas aí tamén se cociñan un pouquiño, non? Claro, atemperánselle un pouquiño. Podes usar isto, podes usar tamén uva pasa. Moi ben, Vale. que guai. Sí, é super sinxelo, é moi fácil de facer, con cousas que ter na casa, por exemplo, tes pan sobrante, tes carnes sobrantes, podelas facer perfectamente. E ves, faiche unha comida. Bueno, pois maravilla, vamos mentras tanto falar con Fina que está no público da Voltas co Prato. Un aplauso para ela, veña, vamos alá. Hola, Fina. Hola. Que tal, como estás? Ben, ben. Estás ben? Sí. Que che parece... Gracias, Mira, Pepe. as receitas non se poden parecer menos ao que ti trouxeches. Non. Bueno, uvas lévanos. Bueno. Dúas. A verdade é que, sí, traballaron, Pero Só se fixeron caso nas uvas. vaya pinta. E teño unha pinta as dúas. Mi madre. E miraches pa de xui, desde aquí. Eu non iba a mirar, con Eu os ollos mirando. estou me para derretindo máis como el que lle botou, É unha Fixaches pinta. dos empratados, que bonitos. Bueno, de Begoña. Non o ves tanto desde aquí o de Begoña, pero bueno, non pasa nada. Pero é unha comida Na casa sí que o están vendo. contundente e... Na casa están o vendo e a xente está alucinando. Que, madre mía. Mira, mira, que lle está botando aguacate por riba este Xa, home. xa vin con aceite. Bueno, bueno. Debeu ser Isto é para que pimenta ou sexa Bueno, un pouco bueno. saludable. Para que sexa un pouco saludable, non? Fina, prepárate porque nun minuto vas probar, vale? Vale. Un aplauso para Fina que está con nós con a Voltas co Prato. Veña, arrancamos. Xulio Mato, que está aquí con nosco, cociñando, no Voltas co Prato, facendo unha cousa moi rara, Uns pero que nachos, ten, que no, ten uns nachos con uvas. un aspecto, de verdade. Se lle faltaba algo, botoulle Cando aguacate. probes vai che gustar, Home, xa claro, verás. claro que sí. Xa verás. Mima, mirade Mira, xa están vendo aí, para que Mima. xa... Isto despois sería tirar e comer. Buah, increíble. Vamos con Begoña, a ver que nos mostra ela. Begoña, como estás ti? Moi bien. Bueno. Aí van. Uf, Así, E vai levar ovo por riba, o pan. vai levar ovo por riba. E agora poñemos o viño. Bueno, mira, Aí. Xa vou no partes pedir así. tamén. Pido un fortísimo aplauso para a nosa creadora de maxia, Begoña Vázquez. E vamoslle pedir a Fina que se levante e que camiñe cara a nós porque chegou o momento de probar. Un aplauso tamén para Fina do Valde Moeche. Puñeche con botas e todo, preparado. Mira, Fina, Madre querías mía. o lombo con Eu uvas? creo que me puñeche Que? o día máis difícil. Non, ó. Non, Ti crees? eu creo que sí. Ponte aí. Madre. Tampouco foi para tanto, Fina. Eu penso que sí. Sí. Te dá, muller. Bueno, por Fina, mira, cando queires ti podes ir probando. Porque, sabes que, a mellor, o bon sería comer un de primeiro e outro de Xa, segundo. pues tens que a probar menos. dos dous. Digo, quero decir, Veña, dalle, Pero Fina, ter que dalle, Fina, que decidir. hai que ir probando. Mientras tanto, pregunta de concurso, como se chama a receita de Begoña? Migas de pastor. Migas de pastor, como se chama a receita de Begoña? Migas de pastor. 664-483419, chamade ou a Voltas co Prato. Vamos alá, aí está. Xosé Antonio de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Como estás? Ben, Vamos alá, por 50 euros. Como se chama a receita de Begoña? migas de pastor. 50 euros que marchan para Vigo. Vale, Para a Cidade das Luces. vale. Veña, gracias, un bico. gracias. Chao, chao. Nada. Hasta luego, chao, chao. Bueno, que saibades que o xoves estaba el, Gracias, das luces, estaba moi el bueno. caballero no Land Rover, xoves, Atención. Bueno, Fina, probaches? Sí? genial. Vamos alá. Fina do... No. Ah, perdón. Eu xa me iba. Non quería Fina, dar no tens viño. que decir que enjana, Fina. Vamos alá. Fina do Valde Moeche. Quen gaña o a Voltas co Prato especial Uvas Edition? Bueno, eu tenme que perdonar Begoña, pero a verdade que este... Sí? Xulio Mato! Moitas gracias. E de Begoña Aí tamén. está, saltou a noticia. Está exquisito. Espectaculares as uvas de Xulio Mato. Exquisito. Bueno, a verdade é que estuvo ben, Pasáchelo ben? Bueno, moito. Bueno, señoras, señores, Galicia entera eu creo que ten ganas de probar isto. Veremos que é o que pasa. Lembren que vai estar nas nosas redes sociais. Vémonos mañán con máis receitas aquí no Voltas co Prato. Chao!